Barrendeiro. Non digas barrendeiro. Esa é unha traducción literal do castelán barrendero que presenta algúns problemas. O principal é que en galego barrer é con V. E con que barremos? Pois cunha vasoira, tamén con V. A escoba en galego é un xogo de cartas ou un tipo de xesta, pero non o utensilio que usamos para barrer. Unha vasoirada ou unha barredura é todo o lixo que xuntamos ao barrer. E que facemos despois? Pois xuntámolo todo e recollemos esa barredura ou vasoirada cun recolledor ou cunha apañadoira. Estes utensilios empréganos moito os barredores. Si, os barredores e non os barrendeiros, unha palabra que tamén se emprega en portugués. E xa que estamos, apuntamento lusófono. En portugués, as nosas vasoiras son vasouras ou vasoiras. E as escobas, con V, son os nosos cepillos. Pois si, en Portugal a xente lava os dentes cunha escoba de dentes. Digo eu.